8 campeóns, contentos? Sí, moi contentos porque había bastantes barcos bons, con xente boa e fixémolo creo bastante ben no segundo puesto. A verdade que foi un final bastante apretado, había 3 embarcacións e ao final foi quen tivera máis aguante ou como foi? Como liche eses últimos casi 100 metros? Ao final foi quen era máis rápido. O Callo Tudense era máis rápido e deixaronnos sin opcións no final. Nós aguantar o segundo posto foi xa o mérito. Sí. Porque era o obxectivo antes de empezar a carreira logo? No, o obxectivo era estar no grupo de cabeza, digamos, porque había bastantes incógnitas, sabíamos que había barcos bons, como dixen antes, e despois era pois o que fixemos, fomos dando tiros río arriba, para ir soltando xente, porque íbamos moitos barcos xuntos, entonces foronse descolgando bastantes barcos e ao final quedamos 3. Entonces sabíamos que o Tudense era un moi bo barco, era o que tiña todas as papeletas, os asturianos sabíamos que eran bons tamén, pero non sabíamos hasta que nivel, entonces entre os 3 sabíamos que quizás o máis forte un pouquiño sería o Tudense, intentar aguantar o máximo posible, creo que non saliu ben ao final. Sí, porque antes, na penúltima boia, eles, os de Avilés apretaron, vos aguantastedes, pero viñeron os de Tui e arrasaron vos. Sí, os de Avilés quixeron subir, nós non o permitimos, pero o Callo Tudense tiña unha marcha máis, non houve que facerlles. Son campeóns de España, 1000 metros, non? Sí, señor. É un barco moi potente, incluso este ano non, pero ano pasado ganaron a final B no Mundial. Bueno, algo teñen, algo teñen. Teñen moito. Ademais, nós éramos un barco, un experimento. Estábamos sin montar, montamos 3 veces, e bueno, saliu ben. O sea que levades pouco tempo de parella? Sí, a verdade que esta é a primeira regata que facemos os dous xuntos. Salimos a entrenar 2 veces antes, como dixo o Polo, e é máis unha incógnita, a ver como íbamos de equilibrio, de ritmo de paladas, e ao final quedamos contentos, sí.